pero entregarnos os planos e logo se nos dixo que tiñamos a nosa disposición a documentación por escrito, diríamos as ordenanzas de cada un dos polígonos ou dos suelos o que fai referencia ao plan xeral, e cal é a nosa sorpresa que acercámonos. A parroquia de Codeseda estará sin auga dende o vindeiro mércores ata o venres. O proxecto Brújula ten como obxectivo da información, prevención e difusión do uso seguro de Internet. Está dirixido fundamentalmente a nenos e adolescentes entre 8 e 12 anos. Civil estaba habendo cola para entrar ao recinto do certame de bandas. En este momento, camiño das 7 da tarde, estamos xa pasando a 9.000 personas. Para mellorar a súa figura corporal, Zapatos Sano. O segredo de Sano. A tecnoloxía Dual Zone. Zona 1. Sistema multivibración. Estimula músculos atrofiados. Queima o exceso de calorías. Non sudes máis. Para de torturarte. É fácil cos Zapatos Sano. Zapatos Sano. O seu entrenador de fitness para cada día. Sano para señoras e cabaleiros. Calzados a esquina. Distribuidor oficial de Zapatos Sano para Estrada e comarca.